Unha investigación do equipo Muller Menor da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra e o Xulgado de Instrucción número 3 de Cambados permitiron liberar a tres mulleres de entre 18 e 24 anos que levaban 3 meses padecendo a explotación sexual nun clube de alterne en Meis. Salvo en esporádicas ocasiones, y que solo les daban un plato de comida al día, pueden salir del club, manteniéndolas obligadas con coacciones e incluso amenazas a ellas y a su familia. Eran obligadas a trabajar en el club en jornadas de hasta 11 horas consecutivas, siendo penalizadas económicamente cada día que no trabajaban, incluso cuando estaban enfermas. Os axentes, alertados pola posibilidade de que neste club de alterne de Meis se estivese levando a cabo un presunto delito, decidiron realizar unha inspección no local, onde localizaron as tres mulleres o pasado 9 de xullo. Resultando positivo en la detección de tres de las mujeres entrevistadas, mayores de edad y de nacionalidad venezolana en situación irregular, que se encontraban en el local, presuntamente siendo obligadas a ejercer la prostitución. Segundo relataron as propias vítimas, chegaron a España crendo que realizarían labores de limpeza e que contraerían unha débeda de 3.000 euros pola viaxe a que deberían devolver antes de comezar a enviar os cartos ás súas familias. Las trajo de Venezuela diciéndole que iban a trabajar de camareras, haciendo camas y limpiando habitaciones en un hotel. Cuando llegaron a España, el propietario les dijo que tenían que pagarle los billetes y los gastos que le habían ocasionado traerlas a España, que la deuda ascendía a 3.000 euros, pero que no se preocupasen, que podían pagarla poco a poco y que aún así les sobraría algo de dinero para mandar a su país y así ayudar a sus familias. Que cuando llegaron al local se extrañaron de que el establecimiento no tenía aspecto de hotel y al día siguiente el encargado ya les dijo de lo que iban a trabajar. Posteriormente, os axentes detiveron o único propietario do local, un home brasileiro residente legal en España e veciño de Meis. O home, de 33 anos, conta con antecedentes, pero non por explotación sexual. Tras ser posto a disposición, decretou o seu ingreso en prisión, que poderá eludir se abona unha fianza duns 12.000 euros. No caso das mulleres en situación irregular en España, están en casas de acollida e agora será a Policía Nacional a encargada de realizar os trámites pertinentes para solucionar a situación administrativa que podería derivar na súa regularización ou na devolución a Venezuela.